Estamos aquí diante do Castro Internacional, unha das escolas de máis prestixio privadas do noso concello, que xunto cos Sauces imparten as clases en bilingüe, e onde o que se cobra realmente é unha cantidad moi sustanciosa, pois alrededor de 600 euros ao mes por alumno. O noso concello, nestas actividades que programa para este verán, organiza unha actividade multiaventura na que vai gastar cerca de 2.000 euros, e outra actividade conciliación familiar no colexio de Mos para os nenos, para que poidan os pais deixalos polas mañás. Bueno, pois, en contra da nosa opinión e contra todo criterio, terán acceso ás subvencións do noso concello os nenos escolarizados en Mos, no cal entran os colexios privados de O Castro, de Os Sauces, calquera outro colexio. Cando nós o que propoñemos, como se propón en todos os colexios da contorna, Vigo, Redondela, Ponteareas, todos estes concellos exixen que para recibir estas subvencións os nenos estén empadroados no concello respectivo. A nosa concelleira fai caso omiso, de tal maneira que a xente de Mos imos axudar a pagar a toda a xente da contorna as actividades que organiza o noso concello sin ningún criterio racional.